en canto ao que comentou que non se ian suprimir prazas, no estudio de demanda especifica desaparición de la oferta actual de máis de 400 prazas ilegais de estacionamento nos leira parking existentes, reducción de 80 prazas de aparcamento en determinados viarios, minimizando a presión do vehículo privado no espacio público. Isto é co que se fixo o estudio para o parking, vale? Isto especifica. Aquí di que se suprimen 480 prazas. Eso para empezar. Eu digo, dixen varias veces no pleno, falei de como traballamos en Tui, como traballamos, se traballa en Tui dende hai moitos anos, os gobernos municipais a salto de matas en mirada de futuro, non? Puña un exemplo o señor Palacín hai un rato do proxecto de superficie de área panorámica que agora non sirve, non? E falaba antes o señor Diz Guedes de ter un banco de proxectos. Para que vas a ter un banco de proxectos se logo non faz máis que cambiarlos? Ou os faz 5 anos despois ou 10 anos despois? Haberá que ser serios e por iso é importante o consenso de todos. Porque eles gobernan e deciden os proxectos. Pero nós tamén temos que dicir cousas e hai proxectos que trascenden o mandato municipal. Porque logo cambia o goberno, ese proxecto queda, non sirve e gastas os cartos públicos en facer un proxecto diferente. Entón, hai que ser responsables. Eu penso que hai cousas que trascenden a política, hai que ser moito máis, e a política ten que ser así, eu a entendo así. Vou por varios exemplos e non é por... Bueno, creo que é importante lembrarlos. Dicía o señor Palacín comprar terreo privado para darlle uso público que non o veía moi acertado. Pois vai ser anos facendo en Tui. Mire, finca Lagarteira, para facer de forma inminente o Colexio de Pazos de Reis, no ano 2011, 625.000 euros, abandonada. O edificio ao lado do Centro de Saúde Antigo, para ampliar o Centro de Saúde, anos despois, abandonado, sen saber que uso darlle. O Centro de Saúde, onde está, sen prazas de aparcamento, ahora o Concello ten que aportar 36 prazas de aparcamento, todo con cartos públicos, Logo falamos de baixar impostos, pero iso con cartos públicos, non pasa nada. A Plaza de Abastos onde se fixo, tan cerca e ao mesmo tempo tan longe, que agora hai que gastar cartos en facer proxectos para revitalizar. Bueno, e así poderíamos seguir. Eu estou segura, e sinto moito porque fomos compañeiros de corporación, pero eu estou segura que se fai este parking vai haber que rescatalo, estou segura. E o propio alcalde, que non me contestou a pregunta que lle fixen, se ele non pensaba que podía ser rescatado, non o contestou directamente, pero indirectamente sí, porque xa dixo, é unha operación moi arriscada, só se presenta unha única empresa, e vamos a ver cando saia a concurso a ver cantas se presentan. Se presentará unha ou dúas e haberá que rescatala, porque en Baiona 65.000 visitantes no ano 2018 houbo que rescatar o parking. En Baiona. Bueno, nós non entendemos o empeño, non o podemos entender. Xa sabemos que vostedes gobernan con maioría e que non somos oposición, pero algo tan trascendental, tan importante, que vai a condicionar tanto a cidade que queremos, eu penso que había que reflexionar un pouco máis. Eu non sei por que ese empeño, mellor é porque pensan ter réditos electorais das próximas municipais, pode ser, ou pode que non, porque a xente non é tonta, a xente está informada, a xente sabe o que quere, e o mundo está cambiando e cambia rápido, e non é que nos empeñemos, é que a xente quere unha cidade para as persoas, non para os coches. En todas as cidades modernas o que se fan son aparcamentos disuasorios. Nós imos a facer exactamente o contrario. A xente o que quere son xardíns grandes, frondosos, con árbores. Nós imos a facer o contrario. Decía o señor Dizgued, eu, son moi respetuosa e respeto moito as opinións dos demais. O que pasa é que nos tempos as nosas he teño que defendelas. Non comparto, vostede di que sinte moito ter esa fase de reflexión de onde facer o aparcamento superada. Eu sinto moito que teña superada porque penso que hai moito traballo que facer todavía nese sentido. O señor Dizguedes dicía, eu prefiro a solución menos mala. Pois eu non quero a solución menos mala, eu quero a solución boa. Eu estou convencida que hai unha solución mellor, porque en outros sitios a atopan. Entón hai que pararse, ou mellor non a hai, pois chegaremos á conclusión de que non a hai. Pero haberá que pararse e reflexionar, porque senón dentro de unos anos, aparte de falar da finca da Lagarteira, do garaxe ao lado do Centro de Saúde Vello, do Centro de Saúde onde está, falaremos do parque soterrado que houbo que rescatar, esta vez por decisión do PSOE e de En Marea.